Primeiro foron a melatonina ou o magnesio e hoxe o suplemento de moda é a creatina, sobre todo entre a mocidade que a toma para mellorar o rendemento nos exercicios de forza. Farmacéuticos, especialistas en nutrición e mesmo preparadores físicos din que tomala nas doses adecuadas pode ter beneficios, pero ollo, porque tamén ten contraindicacións moi serias. Consómese cada vez máis porque mellora o rendemento, favorece a recuperación muscular e reduce a fatiga, pero non se debe tomar nunca superando a dose recomendada e nunca sen beber polo menos 2 litros de auga. O Colexio de Farmacéuticos da Coruña advirte unha vez máis sobre os riscos da sobresuplementación. Encontramos pastilleros que son casi como os dos avós en xente xove, porque empezar a tomar que ese magnesio, creatina, non sei, un montón de cosas que ás veces as tes que ordenar. A creatina haina xa en supermercados e ata en tendas de deporte, pero os preparadores físicos explican que hai que procurar unha que sexa pura, de calidade. Este produto, este suplemento son máis falsificado do mercado, vale? Entonces é importante que teña eso. Falsificado no sentido de que botanlle moitos edulcorantes e cousas para ter mellor sabor, entonces baixa un poquinho a concentración e ao final acabas tomando a mitad de lo que pensas que toma, ¿no? Hai que observar as interaccións con outros suplementos ou medicamentos e saber que a creatina está completamente contraindicada para persoas con dano renal, por iso convén o asesoramento médico ou farmacéutico. Hai moitos estudos con alta calidad metodolóxica, é dicir, están ben estructurados e podemos decir que sí que é neste caso unha boa suplementación, pero é verdade que hai que ver as necesidades de cada un e ter claro que o primeiro é unha boa alimentación, unha rutina de exercicio, dormir ben. Coñecer ben o noso estado de saúde previo é imprescindible antes de inxerir ningún tipo de produto.